Hola, bo día. Estamos no Colexio da Florida e imos a entrevistar a Hugo. Por que che gusta este libro? Porque é moi interesante dun neno que se chama Greg, que fai moitas cosas divertidas. Interesante? Sí. Por que? Porque se meten moitas cousas e sale ben, moi divertido. De que trata? Dun neno chamado Greg que fai cousas, se diverte facendo moitas cousas. El e o seu amigo Rolly. Cal foi a túa sensación cando liches? Moi boa. Quen é o protagonista? Greg. Pertence a algunha colección? Sí, al diario de Greg, este é o 5. Que editorial é? É de Molino. Recomendarías este libro? Sí. Cantas páxinas ten? 217. Ten películas?